Pregunta de don Antón Sánchez García, portavoz do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda. Bos días, sí, señor Feijóo, pois paréceme moi ben que non teña esa esperanza porque non quero que teña unha frustración. Evidentemente non vamos a ter acordos con vostede. Falaba vostede de pufos. Pufo do bipartito, decía vostede. Pufo é o que deixa vostede, señor Feijóo. Cando vostede chegou ao goberno, a débeda da Xunta de Galicia, a débeda pública da Xunta de Galicia significaba 1.200 euros por galego e galega. E vostede vai deixar o goberno cargándolle 3.600 euros a cada galego e galega de débeda pública, posto que supera xa os 10.000 millóns de euros. Eso sí que é un pufo, señor Feijóo. E se servise para, polo menos, desenvolverse todos produtivos, emprego de calidade e evitar que a xente teña que marcharse do país, estaría ben utilizado. Pero nada deso foi certo. Os datos de partida deste novo plan estratégico o que nos indican é que non hai ningún dato que sexa hoxe mellor que cando vostedes fixeron o anterior, no ano 2010. Todos son peores. Por non falar dos erros clamorosos das súas previsións, que convén ter en conta e que a cidadanía teña en conta cando chegue a campaña electoral e volvan a facer promesas e profecías fantásticas. E no rural tamén todos os indicadores son peores, señor Feijóo. 7 anos despois da xestión Made in Feijóo, a realidade, pero sobre todo as expectativas, son moito peores. E vostedes insisten en aplicar as mesmas receitas que produciron abandono, envellecemento e desertización do rural, destrucción dos sectores primarios. Dende que vostede chegou, señor Feijóo, destruiu 1 de cada 3 empregos do sector agrogandeiro e forestal. Había 70.600 ocupados e a finais de 2015 hai 45.000. O 70% das explotacións lácteas que pechan son galegas. Os gandeiros galegos levan máis de 2 anos percibindo o leite máis barato do Estado e por debaixo dos custes de produción, etcétera, etcétera. Non hai ningún dato positivo, señor Feijóo. A superficie agraria útil, a industrialización do acto, todo é un conxunto de fracasos. E hai uns días ocorreron uns feitos tráxicos neste país. Houbo 3 casos en Friol, Chantada e Boiro onde ou se deixaron morrer as vacas ou case. Nun país onde este animal é un animal totémico, xente que levaba moitos anos vivindo de coidar as vacas, que dependía o seu sustento de cuidar ben as vacas, deixáronas morrer ou case. E estes feitos, por moito que vostedes teimen en descontextualizalos, mostran a desesperación desta xente, mostran a dureza da situación que están a vivir. As mortes das vacas, según vostedes, son feitos illados, igual que os casos de corrupción do Partido Popular. Nós non decimos que isto vai a ser xeralizado nin que este sendo xeralizado. É moi complicado que alguén chegue a estes extremos de deixar morrer as vacas de fame. É moi difícil, sabémolo. Pero o que é indiscutible é que son feitos significativos e que representan unha realidade do noso rural e dos nosos gandeiros. E sabemos que vostede non é o campeón da empatía, pero faga un esforzo dunha vez por poñerse na pel destas persoas e tome decisións para que deixen de estar na desesperación absoluta. E finalmente fagolle 2 preguntas desta da colección das que quedarán sin contestación, seguramente. Acontecerían estes casos, señor Feijóo, se en vez de 2 anos seguidos cobrando por debaixo dos custes de produción fose ao revés e estes gandeiros tivesen cobrado estes 2 anos prezos dignos polo seu leite? Sería o mismo, señor Feijóo, creo vostede? E que dato positivo arroxa o balance da súa xestión no rural galego? Agardo que non pasen a ser da colección das preguntas que vostede non se digna a contestar. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.